Boas noites a todos. Acaban vostedes de presenciar a actuación do ballet do Peneo da Forca na súa primeira colaboración desta noite. Reláxense e póñanse cómodos que dentro dun momento comenzará a actuación da obra de teatro. A Asociación O Peneo da Forca traballou e segue traballando para que vostedes o pasen o mellor posible. A miña compañera Cristina de Contado contaralles como vai seguir esta noite. Cristina, público. Boas noites, César. Boas noites, señoras, señores, benvidos. Quixera, por favor, antes de nada, aos nenos, pedirlles un pouquiño de silencio. Que aos maiores non fai falta, verdad? Bueno, entonces seguimos. Esta é a sétima cena, xa saben, me parece que casi todo. Na que celebramos a festa a honra da Virxe do Carmen, así como cos outros actos do mañán sábado e do domingo. Espero que todos queden contentos de haber vido a disfrutar, como non, connosco a xuntanza desta noite. Ben, pois, xunto con todo isto, imos a dedicarlle a todos vostedes a nosa cuarta obra de teatro. Puntualízolles, a cuarta obra de teatro. Montada como todos os anos, 2 meses escasiños antes da súa posta en escena. Eso que se sepa faino solamente a xente de Prado, a xente da Asociación O Penedo da Forca. Pode ser, máis ben, un récord nacional. Como poideron ver outros anos, cada obra ten as súas características propias. Fixémolas de humor e de amor. Fixémolas con picardía e de burla. Fixémolas históricas e de lenda. Este ano é unha sátira política contemporánea. Que, por suposto, merece a súa posta en escena. O estilo que fai a nosa aula de teatro. É unha comedia sen máis. Toda coincidencia con alguén ou alguén que este por aquí é pura casualidade e fantasía do autor. Contolles un pouquiño de que vai a obra. Este é un gran reino no que se realiza un Consello de Ministros, donde todo vai ben diante dunha mesa chea de comida, alrededor da que os que gobernan non lles importa o que suceda no mundo, guerras, racismo, aldraxes, en fin, case de todo. Nela se poderá ver como algúns dos oprimidos se chegan a esa mesa. E non o verán da mesma maneira os oprimidos e os opresores. Bueno, case todos non o vemos igual. Ben, véxano vostedes. É importante e moi interesante con todos vostedes. O noso reino non é deste mundo. Moitas gracias e disfruten da obra de teatro. Tempo aquel, cando os animales falaban, dicir libertad non era triste. Dicir verdad era como un río. Dicir amor, dicir amigo. Dicir amigo era igual que nomear a primavera. Dicir branco, dicir negro, era o mesmo. Ninguén sabía das aldraxes. Cando os animales falaban, os homes cantaban nos solpores bombas de luz e xílgaros de sonos. Dicir teu e meu non se entendía.
Dicir espada estaba prohibido. Dicir prisión somente era unha verba sin senso. Un aire que mancaba o corazón da xente. Se perdeu este gran reino. Moi
señor conta que... Tu eres parda. Díxemelles que eres parda. Non ves que te poden mandar pregar? Mandarme pregar a mí? Por decir palabras subversivas. ¿Qué? Subversivas. ¿Y eso qué? Pois tú semelles que eres parda. As palabras subversivas son pecados contra o noso Señor Rei. E as palabras que dis contra o noso Señor e máis contra os santos se chaman pecados. As palabras que dis contra o noso Señor son palabras subversivas. Pero o noso Señor Rei é un home, non si? Un home que representa o noso Señor na terra. Sei, esa parda eres tú. Porque iso é chocada. Eu non sei. Eu só sei que é posto polo noso Señor que está lá no techo. Quero ver eso. Bueno, se dudes. Tens que tomarle un filo de direito político. Ai, querido, a miña machola non te dá pé. Mira, recorda sempre que servir ao noso Señor Rei éche todo unha honra. Ai, servir ao noso Señor Rei éche como servir ao trono calquera. Eu non che ves grande diferenza. Unha sempre ten que ver andar barrendo, fregando e podéndose de comer como gran home. Mira, eres unha revolucionaria a verdes. O enxerido se metou en ti a mala erva de subversión. Non digas barbadas. O enxerido en mí non se metou nada. E non foi porque non quixera. Porque era chamado malicioso. Ai, debía che unhas cousas. Que mismo che partía un corazón. Non penses mal. Eu non che quería dicir iso. Claro, como vou pensar eu malo? Tú non ves que me dan tiña de otra. Sí, que che meto unha dentro del. Por que tú? Déxate de tontería. Mira que hora é. Xa tiñamos que ter rematado. Vai ser o cando chove. Corrego na figueira. Así como o almozo, xa que non hai que luceira. Veña, veña, que parecedes dúas cotorras. Acabada xiña, non vedes que vai celebrar o gran Consello do Reino ou que? As súas órdenes, señor secretario. Sempre as súas órdenes. Deixade de pamplinas, vellas soltéis e rematades xa. Pero que foi, señor secretario? Ignorante. Como se nota que tú non ves a televisión, Esta é a prova do algodón. Bueno, coido que xa pode valer. Ide buscar as garrafas de auga e se pode liscar, As súas órdenes, señor secretario. Sempre as súas órdenes. Vamos a ver como coloco esta mesa. E aquí poñeremos... Vamos. Acabáis dunha vez. A señora ministra de Facenda.
xefe dos exércitos. E aquí a nosa majestade, o noso rei de Gulululú. Miñas donas, meus cabaleiros, vellos medraios, meniños, abades e militares. Os titiriteiros non só queren diñeiro, o que queren é matar os pesares desta nobre concurrente. Para todos, e para a súa sabencia, para o solteiro e para o casado, para o que aínda anda namorado, tamén para a viúda desconsolada e para o que ten a vida andada, para o meniño que anda a mamar, para o mociño presumido que se coida home cumprido porque comeza a fumar, para o clérigo e para o paisano, para o doente e máis para o sano, para o paicoco e para o xentil e tamén para a Garda Civil. Miñas donas, meus cabaleiros, e aquí pode suceder, resultar ou acontecer que as mantas son cobertores. Miñas donas, meus cabaleiros, presten pois moita atención porque vai continuar a función e vai empezar o noso gran Consello do Reino. Estimada concurrente, presento-llos a súa señoría, a nosa ministra de Economía e Facenda. Benvida, señoría. Deixo-a tan xove como sempre. Que digo eu? Moito máis xove que nunca. Somos aliados da programa de alimentación, señor secretario. Mantense así, gracias aos yogures, xa os ten. Os yogures. Vostede tan agradable como sempre. Veña por aí. Ten que disculparme un momentiño que vou a presentar a un home cheo de bondade e simpatía e moita humildade. É o noso ministro de Asuntos Sociais, o crego Don Boaventura. Boas noites, señor ministro. Como vai iso? Moi ben, gracias ao noso señor e tamén a todos os santos. Sin querer que eu poño a miña parte tamén. Comendo ben e bebendo millor. Iso si tamén rezo moito, moito rezo. Pero vexo que por usted non pasa no santo. Está feito unha boa moza. Querido amigo, son os yogures. Os yogures. Este home que vos vou presentar agora non necesita ningún tipo de presentación. O seu brío, a súa marcha marcial e as súas dotes de mando o delata. El é o noso gran mariscal xefe dos exércitos de terra, mar e aire e outros gases. Ele é o gran artífice da paz deste reino. Señorías, en pé. O público tamén. O público tamén. Chega a nosa benévola e deliciosa majestade, o noso grande,
majestade. Venga, señorías, tomen asiento, pónganse cómodos. Vamos a comenzar. Que vamos a comenzar, pois teño moita presa, porque estou invitado por unhos amigos a ir botar unha partida de bugallo alá na costa. Majestade, que desexa comer hoxe? Pois non xo sei, a verdade que non xo sei, porque hoxe estouche algo derganado. Pero algo lixeiro haberá que meterlle ao bandullo. Toma nota, secretario. Son todo oído, majestade. A súas órdenes, majestade. Sempre as súas órdenes. Imos verlo. Caldo de berzas con moito unto, e moitas fabas. Chourizos con cachelos. Unos callos ben picantes. Eso sí, con moito preve, moito preve. Algo de raxo de agasado. Figadeira ben encebolada. E claro, unha ración de polvo. Que che parece? É algo de carne ao caldeiro. E para mollar, viño branco e viño tinto. Eso sí, fíxate ben, que sexa da cuqueira. Majestade, algo ponemos de postres. Xa che dixen que estaba algo derganado, pero eso non quita que algo haberá que axudar a facer digestión. E pode che ser así algo lixeiro como arroz con leite. Leite fritido. Brazo de gitano. Brazo de gitano. Moitas filloas. Eso sí, moitas filloas, esa se me esquecía. Unha dúcia de yogures pa a señora ministra de Facenda. Eso sí, díxate ben, que sexan desnatados, E logo, café, copa e puro. Señorías, comeza o gran consello do reino de Hulululú. Señorías, o motivo desta xuntanza extraordinaria do gran consello do reino non é outra que chegaron aos meus oídos, eu o puiden comprobar ollando nos xornais, que non andan moi ben as cousas. Falan de guerras, de liortas, entre xente de distintas razas, e outras moitas máis cousas máis, que a min non me gosta nada. Pero que nada. Xa sabedes que de dos nosos devanceiros fíxose famosa a lema do noso reino, que todos tendes que lembrar moi ben o pé da letra. Sí, majestade. O reino de Hulululú goza de boa salud. Ben, moi ben. Por eso estou aquí para escoitar a versión dos vosos feitos, que creo que todas son faladurías.
Por iso estou desexoso de escoitar as verbas das súas señorías. E vamos a escomenzar, que teño moita prisa, xa llos dixen as súas señorías. Escomencemos logo polo señor Ministro de Asuntos Sociais. Nada de nada, Majestade. Todo o que pasa son faladuría dos comunistas revolucionarios ese. Noso Señor que está no ceo nos aparte dele. Xente de moi mala fe. Até din que hai liorta sénica. Liorta sénica. Son mentiras e calumnia, Majestade. Solo para desestabilizar o noso reino. Acaso, Majestade, vostede non conoce a alineación do Deportivo? O Songo é negro, o Naibé é marroquí e musulmán, o Fran galego é cristiano, o Turo é argentino e mestizo, o Pauleta é portugués, o Manjarín é asturiano e branco, o Donato é negro e evangelista. E hai moitos máis, ata o adiestrador é vasco. Vostede pensa, Majestade, que pode haber liortas étnicas? Se xogan todos xuntos á pelota como se fora un neno no patio dun colexo. O importante é ter a alma branca, non o código. Eu non entendo, pois nunca vi unha alma. A bofé que sí. Creer que branco e negro son iguais é tanto como comenzar a ter a alma branca. William Moore era branco de alma branca. Era ademais carteiro. E mentras ia repartindo correo polo barrio de Atalá, en Alabama, USA, falaba dos servicios religiosos. Aquela era dese contundente, o argumento a bomba, a razón abafada. Aquí ten que haber un erro. Pois eu, como solteiro, nada sei de bodas ni de ti. Había outros que non se atrevían a ensinar os dentes de lobo que portaban para morder sin piedade na ocasión doada. Mire, señor, que os homes quixan ver que como tal admito que os homes son iguais ante Deus. Pero eu estoulle moi lonxe de ser Deus. Gostaríalle ver a unha filla súa casada cun negro. Tampouco me gostaría casala con vostede, non embargantes as... Para que le digan uns soldados en Alabama. E vostede, William Moore, é de Florida. Gostaríalle ver a unha filla súa casada cun negro. Un negro. E dalle, gostaríalle saber que a súa filla foi puta de burdel e o seu home condeado a silla eléctrica. Había os apolíticos. A igualdade de dereitos para os negros e doutrina marxista que pretende esnatizar o noso mundo libre e o noso outro estándar de vida. Gostaríalle ver a unha filla súa casada cun negro. Eu falo un home de principios morais, sin pensar no home que poidera convivir a que non teño sin penso ter. Estou repartindo correo polo barrio de Atalá, en Alabama, USA, e seguiu nas súas ideas. Se un neno negro non pode aprender a ler e escribir o seu idioma patrio na mesma escola en que aprende o neno branco, é porque algo anda mal no corazón daquel país que ergueu un estatua a liberdade con L maiúsculo. E se un mozo negro
que loitara ombro con ombro a carón dun mozo branco para derribar a Hitler, non podía despois vivir na mesma casa, nin ir no mesmo bus que o mozo branco. Era porque existía unha profunda ferida de injustiza soterrada no corazón de un. Que lle pasou a William Wood? As súas razóns tiñan unha difícil réplica. Os outros, os que levan por dentro dentes de lobo e por afora risa de coello, deron unha razón decisiva. Un tiro de pistola espetado na nuca de William Wood nas aforas de Alabama usan unha madrugada. Pero iso que é? Como te atreves a engañarme? Como que non pasaba nada? Majestade, palabra do noso señor que está no ceo, que non lle minto, majestade. O que acaba de ollar alá, majestade, non son máis como os titiriteiros. Son unha secta que din chamarse o Peñero da Forca. Ruís como ele solo, majestade, con dicirlle que nin comen nin deixan comer. Se é así, como vos te di, ojalá que así sexa. Avísame ao administrador é que eses nin pan nin auga, entendido? Nin pan nin auga, que se fodan, carallo. Majestade, se vostede o desexa, enterareime de que son eses cabecillas revolucionarios. Non estaría nada de máis, pois con esa xente revolucionaria hai que ter moito cuidado. Avísame o axente secreto 007 e que nos informe moi detenidamente deles. Entendido? Así se fará, majestades. Agora mesmo usarei as órdenes oportunas e pronto sabemos que son eses revolucionarios. Ben, pero bebe un traguiño deste viño de coqueira, que a verdade que sabe ben, Está moi bo, está moi bo. E vai a coberta que ten. Está moi bo, Sí, sí, majestade, está moi bo, moi bo. Está bo. É vostede, gran mariscal, que é o que me conta. Majestade, son xogo de rapaces. Todo vai ben. Como que todo vai ben? Acaso tú non ollas os telexornales da segunda cadea? Si solo sai a guerra e máis guerra. Volvo a repetir que son xogo de rapaces. Vostede nunca xogou a guerra. De neno? Era apaixoante. E por que non xogamos un pouco para non aburrirnos? Ai, sí, majestade, é porque non xogamos un pouquiño só. Se xogamos, eu quero facer de capellán, Está ben? Só un pouquinho, Só un pouquinho. Que ainda teño que ir xogar ao bugallo. É un teño que... subir a costa toda para chegar alá a chaia.
Tiña os ollos azuis poboados de preguntas sobre o tempo e as colleitas. O seu pensamento estaba cos segadores cantando no serán, cando a noite empezaba a ser mociña. Non comprendía os termos honorables, nin as palabras encheitas de solemne soberbia, nin aos homes aquelados de estúpida suficiencia que se coidaban importantes, porque os seus debaceiros chegaron a señores, á forza de prostituirse, a xeonllarse e podrecerse. Ouvía falar dos deberes co Estado soberano, das sacras institucións, da orde, da gloria, e lembrábase axiña do carballo que había na porta da súa casa, do traxe esfarrapado do escolante loiro que un día fora á guerra e non voltara. E aínda se lembraba das maletas dos emigrantes e das anduriñas que pasaban voando cara ao sur. Tiña o corazón cheo de verbas pequeniñas. Decía con dozura as súas verbas antigas e despois calaba para escoitar o silencio do mundo. Abría as súas maus labregas, que agora empuñaban un fusil e puñase a miralas con atención lenta e teimosa. Só isto pinta, que encima da mesa. Que ali non hai nada máis. De súpeto, fitou o resplandor dunha cidade en chamas, semellante a un remoto mencer amarelo. Ouveou un can nos arrabaldos e comenzaron os lóstregos. Queres o tinta? Cal follas de outono. Unhas maus deformes afirmaron os cotobelos no aire estremecido, e un retablo de caras esmaceladas increparon aos deuses. Queimada carne, pernas, pés, ferraduras. Un touro asexante perdido nun laberinto de brazos, rostros, pernas, seus, muxía longamente. Pedía a cortello misturado con cloacla e xofre. Xurxo, meu vello amigo, ti que estás cos que sufren a historia e en contra dos que a escriben, como fuches parar á tropa? Chegaron ás aforas da cidade
cubertos de borralla e de cansancio. O teniente berrou: ¡Alto! ¿Quién vive? O fillo da súa mai estaba morto, gloriosamente morto sobre un charco. Tiña nos ollos vento, preguntaba cunha ollada azul de animal manso: Xurxo, meu vello, meu eterno amigo, dime no que estás pensando. Pero outra vez exixes aí. Como se atreven? Se lle dixe, Majestade, que non eran máis que uns impresentables. Levan aí 7 anos e non damos rematado con isto. Isto está colmando a miña paciencia. Traedem o nome dos cabecillas que se van a enterar quen é o reino de Hulululú. Majestade, é que non os coñecemos. Para! Pero non avisaches ao axente secreto 007? Pero, Majestade, que se tal a xente tan secreto que non o topamos. Mira que sodes burros. Ao preguntar ao axente secreto 006 cal é o seguinte, caralho. Xa daríades con eles, burros. E se non, ofrecedelle unha medalla e verás como xa veñen ao reo. Eso tamén o fixemos, Majestade. Pero non hai que nos convenza, non fala. Bueno, facede o que vos parece. Eu só eu vos digo que non quero velos máis de diante. Entendido? Nin quero que se oiga máis iso do Penedo O Penedo da Forca, Majestade, Penedo da Forca. O que sexa. E xa para rematar, espero por fin moi boas novas. Que me conta usted, señora ministra de Facenda? Coido, Majestade, que as miñas verbas van encher de alegría. Os novos datos da economía van encher de gozo. Veña, veña, non me fagas logo esperar máis. Empeza con eses datos. Se vostede me dá permiso. Adiante. Señorías. Imos ver. O noso país produce ao ano xusto 12 meses, como todos sabemos. Temos tamén 3.000 romerías de San Roque, 700 toneladas de grilos, temos 20.000 toneladas de bolboretas e 4 de bacalao. Por outro lado, temos 7 lobos per cápita e 10 raposos por cada contribuinte. E máis 5.000 toneladas de carneiros de Don Castrón por parroquia. A nosa industria de afiar coitelos non ten rival. E máis a de caixar anchadas, xa lle diría. Para as festas estamos como queremos. Temos 700
fábricas de foguetes. As mulleres podemos estar contentas, 7.000 fábricas de collerlle puntos ás medias. Mas xa está. Pero é logo que han dixo que este reino non está desenvolvido. Temos 5.000 toneladas de escarabellos das patacas, 2.000 de moscas da vareixa, 5.000 de moscas e mosquitos, 5.000 de formigas, e para adobar os carneiros, bueno, 800 pés de perexil. Queremos máis, Pois... Eli, mirade, é o Anxeliño. Ai, Anxeliño, é o Anxeliño que voltaba por mí. Mano, que lle pasou a criada? Que lle pasou a criada? Aquí, Anxeliño! Ai, que voltaba por mí. compañeiro, amigos labregos, que estou eu de novo. Acabouse a guerra e que viñen eu. Atentos todos, teño moitas e boas noticias que contarvos. Alegradevos que estou aquí. Vedes o que nos fan esta pandilla de modelós que están nunca máis a comer. Compañeiros, isto ten que acabar. Sempre nos din o mismo, que isto vai mellorar. Pero eu pregúntovos a vos, cando vai a mellorar isto? Cando vai a mellorar? A ver, cando vai a mellorar? Que nos van a axudar. Vannos axudar a que esas caras, a morrer de fame, e eles enchéndose as panzas como sempre. Nos trincaos aquí, e eles vivindo ben, que todo vai ben, todo vai ben para eles, e para nós máis impostos e amachacan nosas cabezas. Asuntémonos todos, non teñades medo, levantadevos en pé, levantades as caras, e asuntémonos todos, e boicoteemos ese Consello do Reino que nos están a machacar. Vamos a por eles! Tranquilos, que estou eu, tranquilos, sempre nos din o mismo, que isto vai mellorar, que dentro de 50 anos vámonos a poñer ben co cultivo da faboca, pero levamos así 50 anos, e xa os nosos vellos dixeron o mismo, e seguimos igual. Pero isto que é? Por vedes o que é eso? Mira que pinta teño, me cae, tirona! Tranquilos, eu propoño-vos unha cousa, xa que vos vexo tan animados. E non me defraudedes, non me defraudedes. Boicoteemos o Gran Consello do Rei, Julululú! Que berros son eses? Que vos pasa? Oye, é o Anxeliño que ven cunha das miñas inventas e moita xente. Pero que fai ese revolucionario aí? Acaso non estaba desterrado? Sí, Majestade, pero é el. Majestade, si vostede dá permiso, procedo a encadear. Espera, home, espera. A ver, para vir con tanta xente,
ao mellor ven suplicar perdón. Tiña a ver medo, tranquilo. Estou en... Vamos, tranquilo. Hola, Raime Burulú! Eso é o respeto que lle tende a vosso rei. Que carallo vos pasa? Non sabedes que este reino é dialogante. A ver, que veña aquí o cabecilla e falaremos. Mas está, queremos que se nos baje ben a boca para non ter que enviar aos países estranxeiros a darlle de comer aos nosos rapaces. Que vos solo sabedes comer vos, era ustedes nos agarran. Queremos que se nos baje o paro. Estamos nunha era moderna e non nos baje o paro, e nós que? E queremos un día de descanso no medio da semana. Jornada de descanso ao medio da semana, verdad? Sí, mas está. A ver, que che conteste o señor ministro do Ar. Majestade, me recordarlle que non temos ministro da Agricultura. Como? Que non temos ministro do Ar? Pero como poido ser suceder semejante interno? Xa o teño. Desde este intres é que o saiban todos os presentes, queda nomeado ministro do Ar. Pero, majestade, isto non pode ser. Isto non pode ser, porque vai eso, vai. Pois vamos a ver como arreglamos a situación. Suba arriba. Ya está decidido. Desde ahora non serás o Anxelín, serás a súa señoría, ministro da Agricultura, señor Anxo. Secretario, roupa de frente ao señor ministro Don Anxo. É que se senta á mesa a comer e a beber ben. ¡Angelillo! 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 Ahora temos que repartir. Tranquilos, que xa estou aquí. Tranquilos. É o Anxeliño. Mellor dito, olvidemos do Anxeliño. A súa señoría, o señor Anxo, ministro do Agro, que non se nos esqueza. Podo prometer, prometo, que isto vai mellorar, pero xa. Vai mellorar, pero rapidamente. Así que tranquilo. Pero pido-vos moita paciencia. Amigos labregos, moita paciencia. Temos que apretar un poquinho máis o currión, porque como vedes... Como vedes, o reino de Burulú pasa momentos apurados. Entón temos que facer un pequeno esforzo. E probablemente dentro de 50 ou 60 anos eu prometo que traballarei moi duramente e isto vai mellorar, vai mellorar. Hasta lá, cada quen que se vai arranxando como poida.
Que non vai pagar Paspán? O señor ministro de Asuntos Sociais, ou para que quer os cartos que ten de axudas para o terceiro mundo? Escoitade todos, Paspán. Aprendede. Mirade que logo aprendeu o Angelín. Facéndolle unha homenaxe aos labregos xubilados. E para iso propoñemos que pagamos unha grande cea ao día do San Roque. Que vos parece? Queren colaborar. A xente quere colaborar. Hai que colaborar. A xente hai que deixarlle que participe. E é verdad, non podemos facer nós todo, mas xa está. É para que colaboredes, nesa grande cea, nese agasallo, pois apalmados por gastos desa festa. Angelín, estou en débeda contigo. Convídame para a próxima xuntanza do rei. Me mereces unha condecoración. E agora come e cala. Ya la sabía.